A Confraría da Guiñongade, un novo vehículo para transportar redes. A Consellería do Mar investiu máis de 400.000 euros neste novo equipamento e traballa en atender as peticións dos profesionais locais. Esta mañá, o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitou o Porto da Guiño para coñecer o novo equipamento que engadiu a confraría local. Trátase dun novo vehículo para transportar redes que adquiriu o pósito grazas ao investimento e apoio da Consellería do Mar. Desta inversión deste vehículo, que supón máis de 400.000 euros de inversión, e que, bueno, en este caso, pues, vai axudar a cofradía que, ao fin e ao cabo, para o que están destinados estes fondos, fondos que proveñen da Dirección de Desenvolvemento, que supoñen a orden que estamos a sacar en torno a 8.300.000 euros, foi o que sacamos o ano pasado, 9 millóns son os que vamos a invertir este ano, e son inversións que van destinadas para as nosas cofradías, para inversións como este tipo, que van a axudarlle, pues, a nosa xente do mar, en este caso, pues, a mover as redes, sobre todo dos barcos do cerco. O patrón maior da Guiño, José Antonio Santa María, agradeceu a axuda da Consellería do Mar e a atención que está a ter o goberno galego das necesidades dos profesionais. A facilidade é facilitar aos mariñeiros, neste caso estas sete empresas que están agora mesmo aquí, sete barcos que están aquí neste galpón, bueno, pouco a pouco, pois, ademais de facilitar o traballo, pois, ademais, outras obras como están facendo aquí na propia cofradía tamén, por medio dos GAL tamén, por o desenvolvemento pesqueiro, que tamén é moi importante. Estamos vendo que, sí, como di o noso conselleiro, pois, está se traballando arreo. Sabemos que son obras de pouco a pouco, son obras que necesitan un papeleo, necesitan cartos, por así decirlo tamén. E recordou algunhas das necesidades que ten o Porto da Guiño e tamén os profesionais. Neste caso, pois, tamén estamos pendientes deste galpón das redes, deste tellado e de outras cousas como o pantalán que falamos e tal, que tamén se están aí, ou unha obra maior tamén que son as rampas daqui do propio Porto, que creo que nos fan falta tamén moita. E, bueno, vamos tirando pouco a pouco, da manda da Consellería do Mar, que creo que está facendo unha boa labor en xeral, e aí vamos con eles, e o que faga falta. No referente aos pantaláns, Villares recordou que hai un investimento recollido para esta actuación no Orzamento de Portos de Galicia e que o proxecto está pendente dos informes medioambientais. O titular do Departamento de Mar anunciou tamén máis investimentos en Aguiño e Ribeira. 18.000 euros para esta propia cofradía, como tamén aquí no Concello de Ribeira, para a cofradía de Ribeira, 100.000 euros tamén que vamos a destinar e que se destinaron tamén para outra inversión para a propia cofradía. Por lo tanto, pouco a pouco estamos a cubrir todas as necesidades da nosa xente do mar. Sempre son moitas, pero creo que nosotros tamén estamos apostando fortemente para cubrir esa demanda tan importante. O conselleiro do Mar tamén se solidarizouse coas víctimas e damnificados pola dana que asolou o Levante e provocou máis de 70 falecidos.